A subdelegada do Goberno sinalaba no día de onte en Cambados que non teñen constancia de que o atentado contra a casa de Gonzalo Durán, alcalde de Vilanova, está relacionado con motivos políticos. Unhas declaracións que, segundo Durán, son mentira. O rexedor vilanovés acusa a Maikel Arriba de contradecirse e mentir. Si sabe que no es un móvil político es porque sí sabe algo, y si no sabe nada no puede decir que no sea un móvil político. O sea, ayer la subdelegada del Gobierno no nos dijo la verdad en un tema que a mi familia la tiene angustiada. O alcalde vilanovés non entende por que a subdelegada do Goberno descarta o móvil político. A cualquier persona de sentido común, cuando se quiere quemar la casa de un alcalde, piensa en un móvil político. Para descartar ese móvil político tienes que saber quién fue. Esto a mí me hace pensar que hay un interés en que no sea un móvil político, porque si no sabe quién es, descartar el móvil político es porque la subdelegada, por algún motivo, le interesa decir, porque lo dijo, que no hay un móvil político, ¿no? Gonzalo Durán considera que o atentado si se debe a motivos políticos e a súa hipótese xira en torno a un perfil falso de Facebook que o día seguinte do atentado facía unha publicación contra el, nomeando a varios membros do Partido Socialista, algúns dos cales reaccionaron á publicación. Pero es que resulta que la noticia de que el me llegó la hora y que se acaba pagando, ¿eh?, le ha gustado porque le ha dado like a Jorge María López y a Fátima Val. Noemi Uteda no contestó, hay que decir toda la verdad. Se lo ha mandado, pero no contestó. A alcaldesa de Cambados non tardou en responder a estas acusacións, advertindo que ela dera me gusta a un comentario que falaba da fin da etapa política de Durán e que non facía referencia a ningún atentado, feito que asegurou descoñecer. Pola súa parte, Durán adiantou que publicará as imaxes unha vez finalizada a investigación para que todo Vilanova saiba quen son os culpables. Pero aquí va a saber todo el mundo quién es, quién quema las casas a sus vecinos, ¿eh? Porque además creo que es un servicio público saber a quién tenemos de vecino, ¿eh? Entonces, tenemos las imágenes, sabemos quiénes son, lo vamos a hacer público. No lo pueden impedir, porque las imágenes son mías, ¿eh? Segundo Durán, nas imaxes pode apreciarse que son unha parella moza que rolda os 30 anos, ademais de ter máis información, como por exemplo o percorrido que fixeron antes de chegar á súa vivenda e que non poden adiantar. A investigación continúa en marcha por parte da Garda Civil.